no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, estamos e a benvida a unha nova edición de Informar que comezaremos en Cabo de Cruz, onde a Conselleira do Mar vende a inaugurar os novos pantaláns. Estaremos tamén en Vilagarcía, onde se celebrou un simulacro de contaminación mariña e desplazarémonos ata Noia para asistir a xornadas de saltación do berberecho. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. A Consellería do Mar licitará próximamente o proxecto de construción de pantaláns para os mexilloeiros de Cabo de Cruz. O Concello de Rianxo solicitará a Portos de Galicia a cesión dos terreos anexos ao Auditorio Municipal. Éxito da segunda edición das xornadas de saltación do berberecho celebradas esta fin de semana en Noia. Acompañada do presidente de Portos, José Juan Durán, do alcalde Xoán Xosé Dieste e varios membros da Xunta Directiva da Confraría, entre eles a patroa Raquel Souto, a titular do Mar Rosa Quintana supervisou o resultado dos traballos levados a cabo no Peirao crucense nos últimos meses, que supuxeron a construción dos pantaláns para embarcacións pesqueiras. En total, unhas 125 novas prazas de amarre, que suporán unha importante mellora das condicións de traballo. Era unha obra de primeira necesidade, tanto para os mariñeiros, pola súa seguridade, que xa non é o primeiro que cae ao mar a querer saltar a súa embarcación, ou como para non perder os días de traballo que tiñamos que depender das mareas, se estaba moi seca, tiñámola que sacar antes ou despois, ou non poder ir traballar. O alcalde Xoán Xosé Dieste destacou a importancia destas obras que supuxeron un investimento da Xunta de máis de 700.000 euros e que se veñen sumar as numerosas actuacións acometidas no Porto ao longo deste ano. Que se levan invertido algo máis de 800.000 euros en diversas actuacións por Portos de Galicia. Esta que se acerca aos 700.000 euros. Hemos reordenado, pintado en temas de seguridade, de circulación, de amarres, do torre de accesibilidade, temas de materiales auxiliares de portos, 50.000 euros. Últimamente hemos arreglado esa barreira antinortellón, como decimos nós aquí, non? Tamén hemos arreglado uns deterioros que había feito o temporal unha escollera no dique sur, que por un importe de 30.000 euros, e outras actuacións. Rosa Quintana tamén se referiu a outra actuación independente neste porto, como a licitación das obras de construción dos pantaláns para embarcacións mexilloeiras, para os que xa hai consignada unha partida de 1,7 millóns de euros nos orzamentos da Xunta para o próximo ano. Queda satisfacer unha demanda que eu creo que é importante e necesaria do sector que se dedica ao cultivo do mexillón, e xa temos neste caso redactado o proxecto da obra, vaise sacar a concurso próximamente e vamos a invertir uns 7 millóns de euros en darlle plazas de atraque aos 139 barcos que se dedican a auxiliar a produción do mexillón nas bateas. Imos agora ata Vilaxoán para asistir ao 25 aniversario do Intecmar. Numerosas autoridades desfilaron polo Intecmar para celebrar o seu 25 cumpleanos. Neste tempo, o centro de Vilaxoán tense convertido nunha referencia a nivel europeo, como centro punteiro no control do medio mariño. A saber e a interpretar e a construir un dos centros que fai 25 anos probablemente nadie daba un patacón por ele, agora un dos centros máis importantes de Europa. Aí naceu o Intecmar, en mesturar os coñecementos tradicionais do mar deste pobo
co coñecemento científico máis avanzado no mundo. Os asistentes recordaron os comezos do Intecmar e o seu traballo a prol de garantir a calidade do produto que se obtén do mar galego. Foi un acto cargado de orgullo que deixou tamén momentos para a emotividade. Sodes vos que levades o nome de Galicia como o tesouro que é polo mundo adiante. En definitiva, sodes vos os que facedes que a nosa terra e o noso mar sexan destino dos seus homólogos nacionais e internacionais. Tras a súa exitosa traxectoria, o Intecmar ten agora un novo reto por diante, materializar a súa candidatura para acoller o laboratorio comunitario de referencia para o control de bivalvos. Segundo o presidente da Xunta, o centro de Vilaxoán é idóneo para converterse nesta sé. O que necesitamos é que os europeos recoñezan o traballo feito e concreten aquí a sede de este laboratorio válido para todos os países da Unión. Insisto, se traballamos unidos, se facemos fincapé na coordinación co Goberno de España, conseguiremos oficializar a nosa candidatura e, posteriormente, loitaremos con armas de coñecemento e de experiencia para conquerir esa sede. Con este obxectivo sobre a mesa, Alberto Núñez Feijóo fixo fincapé na necesidade de que o Intecmar se manteña como un dos mellores centros destas características do mundo. O Concello de Rianxo solicitará a Portos de Galicia a cesión dos terreos anexos ao Auditorio Municipal. Aínda que se trata de zona de dominio portuario, esta superficie de aproximadamente 3.000 metros cadrados está plenamente integrada na contorna urbana de Rianxo. Por esta razón, o Executivo reclamará a súa cesión para humanizar o espazo e dotar o núcleo de novas prazas de aparcamento. A nosa idea é vinculala ao que é a vila, vinculalo da mellor maneira que entendemos que sirva para facer un uso doble, tanto para usuarios do porto como é usuarios a xente, veciñanza en xeral, e empregalo como lugar de un aparcamento, pero tamén como espazo deportivo, e incluso tamén barallamos ao momento a instalación dunha pista de skate que dentro desa zona deportiva tamén sirva para a recreación dos nenos, nenas e mozos do noso concello, non? Polo momento xa se ten avanzado esta proposta nunha reunión con Portos de Galicia e a propia conselleira do Mar amosou a súa boa disposición nun recente encontro informal co alcalde rianxeiro. Queremos ter ese encontro, xa algo se avanzou con Portos nunha primeira xuntanza, pero queremos tamén que a propia consellería tome cartas no asunto. Vemos que agora está habendo certa disponibilidade para cesións noutros concellos, mesmo de incluso espazos portuarios como poden ser almacéns e outras instalacións. Entón, nesta parcela que está a terra, está prácticamente abandonada por parte de Portos, creemos que non debería haber problema en cedela ao Concello. Xa non buscamos financiamento, como tantas cousas, buscaríamoslo nós, buscaríamos algún tipo de axuda ou algunha subvención para executar a actuación, pero sí que queremos a implicación, alo menos, en deixar zanxado o que é ese uso, que eu creo que xa a día de hoxe está máis ou menos definido que portuario non vai ser e que debería ter un uso máis vinculado a que esa relación co porto. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Varios promotores deron a coñecer os seus proxectos dos grupos de acción local pesqueira nunhas xornadas organizadas na Pobra. Co obxectivo de dar a coñecer as axudas do SGAL para o vindeiro ano 2018, desenvolveuse na Pobra unha xornada informativa. O acto estaba dirixido fundamentalmente a promotores e autónomos interesados en presentar un proxecto esta nova convocatoria, cuxo prazo remata o vindeiro 1 de marzo, co fin de asesoralos e informalos dos pasos a seguir. Digamos, o pistoletazo de salida para que toda aquela xente que este interesado en presentar un proxecto, sabemos que os proxectos son algo que leva certo tempo preparalos, entonces é conveniente que conten con ese tempo para poder madurarlos, dado que o prazo de presentación remata o 1 de marzo de 2018, non?
A xornada serviu ademais para dar a coñecer as actividades realizadas polo GALP nos últimos anos e diversos proxectos acometidos con cargos a esta liña de axudas, como foi a constitución da Asociación de Mulleres Mar de Arousa. La Asociación Mujeres de Mar de Arousa nace de una iniciativa de los GAL de la Ría de Arousa, del GAL 5, que hizo un trabajo por muchas entidades, mirando las problemáticas que teníamos en común las mujeres, y se dio cuenta de que necesitamos más visibilidad en nuestro trabajo. Hace mucho que estamos en el sector, pero no se nos ve. Necesitamos formar parte de las decisiones del día a día, formar parte de los órganos de gobierno y poco a poco pienso que lo estamos consiguiendo. Llevamos constituidas desde diciembre, muy poquito tiempo. Después, aún entre papeleos y todo, pues empezamos a trabajar como a mediados de año, una cosa así. O Porto de Vilagarcía acolle un simulacro de emerxencia ante un hipotético episodio de contaminación mariña. Un suposto no que dous buques chocan á altura da escolleira de Ferrazo. Ese foi o caso práctico no que traballaron operarios dos diferentes organismos implicados no caso de que un caso así acontecese na realidade no Porto de Vilagarcía. O exercicio consiste en simular dunha maneira o máis real posible unha situación de emerxencia que se pode dar con contaminantes aquí no Porto de Vilagarcía. Neste caso, a emerxencia prodúcese a raíz dunha colisión dun barco que sae e outro que entra, prodúcese un vertido de un hidrocarburo, que é o combustible que levan os barcos, e despois un vertido dunha sustancia HNS, que é unha sustancia química, que tamén requiere para a súa intervención de equipos específicos para poder atallalo. Dende o Centro de Control de Emerxencias da Autoridade Portuaria, no que estiveron presentes diferentes representantes dos equipos de emerxencias, a Autoridade Portuaria e Intecmar seguiuse o desenrolo desta actividade. As institucións intervintes son bastantes, contamos con Sasemar, con seus medios materiais que son barcos, despois temos tamén colaboración coa Xunta de Galicia, tamén con barcos e o helicóptero, e tamén, Garda Civil, personal de protección civil, policía local, e en definitiva hai algún que outra. Intecmar tamén colabora por un estudio novedoso que están facendo coa deriva do vertido, e Capitanía Marítima. A actividade desenrolouse dende as 10 da mañá ata as 12:20. Ao remate da actividade, todos os corpos implicados participaron nunha reunión para valorar o exercicio que cualificaron como positivo. Rematamos o noso informar desta semana en Noia, onde se veñen de celebrar as xornadas de exaltación do berberecho con grande éxito de participación. As longas colas que se formaron ao redor da carpa instalada na Alameda dende moito antes da súa apertura dan idea do éxito desta degustación na que se serviron entre 3 e 4.000 racións de berberecho. Vamos a dar empanadas de millo e de trigo de berberechos e logo un arroz con berberechos caldosiño que tamén creo que vai gustar moito. Con arroz ou en empanada, os comensais deron boa conta das súas especialidades, destacando a excelente calidade da materia prima, posto que o berberecho se atopa nun momento óptimo. Moi ben, porque a verdade tivemos que esperar moito, pero valeu a pena porque está moi rico. Este ano está formidable. O berberecho de 10, si é boísimo, excelente. O mellor berberecho do mundo e aquí está, boísimo, de verdad, boísimo. Pois está moi bo. Pois hai que poñelo máis en valor, que é un produto noso moi importante, que sustenta a economía da comarca e que hai que dar máis importancia da que ten hoxe en día. A degustación popular puxo o punto e final ás xornadas de exaltación do Bibalbo, iniciadas o xoves coa visita de Alberto Chicote. O venres inauguráronse as xornadas técnicas coa asistencia de numerosos expertos, que ademais de analizar diversos aspectos sobre o cultivo e a comercialización do berberecho, avanzaron na necesidade de conseguir un selo de calidade. Coincidenos co logotipo da marca de calidade Berberecho Noia, pesca artesanal Rías Galegas, non? O cal, en xaneiro, vamos falar con todas as conserveiras para que o poñan na lata como marca do berberecho de Noia. En vista do éxito desta segunda edición, as xornadas teñen garantida a súa continuidade en vindeiros anos, nos que o Concello, a Confraría, Noia Histórica e as entidades colaboradoras seguirán a sumar esforzos para poñer en valor o principal recurso da economía noiesa. E creemos, ademais, que este é o camiño que hai que seguir nos vindeiros anos, seguir impulsando esa labor de promoción deste artículo que pouco a pouco vai se consolidando e ademais seguir traballando nesa marca de calidade que o identifica.
Pois así poñemos o punto final ao noso informar desta semana. Lembramos que estaremos de volta a vindeira semana á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.